Bueno, buenos días. Muchas gracias a todos por acudir a esta rueda de prensa. Me acompaña el concejal del Concello de Pontevedra y también diputado provincial César Mosquera, creo que no necesita presentación. Y bueno, pues esta rueda de prensa es para anunciaros que hoy a las 9 de la mañana se han producido las comisiones de seguimiento de aquellos convenios en los que existía, bueno, pues que se iba a extinguir el plazo. Convenios entre la Diputación y el Concello de Pontevedra. Los convenios que se han producido hoy por la mañana, las comisiones de seguimiento, han sido convenio para levar a cabo as obras de rehabilitación interior e mellora da accesibilidade ao Pazo do Concello de Pontevedra, convenio para levar a cabo o proxecto de acondicionamento da parcela sobre a vía férrea na Rúa 12 de Novembro e convenio para a execución do novo vial de interconexión entre a Rúa Rosalía de Castro, antiga Estrada de Marín, e a Avenida de Marín en Mollabao, acceso oeste por Pontevedra. Y lo primero que quiero decir es que la reunión ha sido muy cordial, ha sido una reunión cordial, de trabajo, resaltando la lealtad institucional que existe entre la Diputación de Pontevedra y el Concello de Pontevedra. Es una lealtad recíproca y una lealtad en la que la única finalidad que tenemos las dos partes es la de mejorar la vida, en este caso, de los pontevedreses. Y estos tres convenios, bueno, pues cada uno tenía su dificultad, algunos estaban a punto de terminar, algunos estaban pendientes de un ajuste económico y quiero decir que ha habido unas reuniones previas, informales, entre el señor Mosquera y yo, pero también entre nosotros con los técnicos, y agradecer siempre, que no ha sido fácil algunos temas, bueno, pues la intención de sacarlos adelante. El primer convenio, el de la rehabilitación interior y mejora de accesibilidad del edificio del Ayuntamiento de Pontevedra, bueno, decir que la obra va a estar finalizada en tiempo y forma y que lo único que se necesita es una suplementación de crédito de 429.670 euros. Por lo tanto, será una modificación de crédito y la Diputación va a poner esta cantidad económica, esta suplementación, para finalizar la obra. Los técnicos ya están trabajando en ello y espero que en breve sea posible y poder inaugurar esa obra del Ayuntamiento. Lo segundo, decir que es el proyecto de acondicionamiento de la parcela de la vía férrea 12 de noviembre. En este caso, la obra no va a estar terminada en tiempo y forma, por lo tanto, nos vemos abocados a la firma de un nuevo convenio. Este nuevo convenio habrá un incremento de 210.973,10 euros, decir que no se pierde el dinero del convenio y lo que se ha hablado es que la nueva fecha de finalización de este nuevo convenio sería, si no me equivoco, 21 de diciembre del año 25 y 30 de abril del 26 para su certificación. Y, por último, la comisión de seguimiento del convenio de interconexión entre la Rúa de Castro, Rosalía de Castro y la Avenida de Marín Mollabao, la famosa obra del barrio de Mollabao, que todos sabemos, que como todos ustedes saben, estaba pendiente, acababa el convenio a finales de este año, en diciembre del 24, y por diversos motivos, entre otras cosas porque Costas no dio los papeles en tiempo y forma, o los dio cuando entendió, no dio tiempo para hacer las obras, pues se va también a ver abocado a un nuevo convenio, que este nuevo convenio sí que quiero decir que tendrá una duración máxima de 2 años, más uno de prórroga se está hablando, a lo mejor, si es posible, conforme se diga. Y lo que quiero decir, se han desatascado tres proyectos muy importantes para la ciudad de Pontevedra, se han desatascado las obras del nuevo ayuntamiento, las obras de la calle 12 de noviembre y las obras de Mollabao. Y creo que esto es muy importante. Es muy importante que se busquen las fórmulas por las dos partes para que proyectos importantes para la ciudad de Pontevedra en los que está metida la Diputación salgan adelante. Agradecer el trabajo de todos los técnicos, tanto de Concello de Pontevedra como de Diputación, agradecer a todas las personas que han participado, han venido varios concejales en estos temas y creo que seguimos trabajando. Y ahora cedo la palabra a mi colega Mosquera. Bueno, moi bo día. Bueno, está todo explicado. En todo caso, facer un par de reflexións. Unha primeira, bueno, no histórico de relacións entre a Diputación e o Concello, cando peores relacións houbo foi no 95-99, habendo precisamente gobernando a mesma forza política nos dos lados. Digo, porque sempre se fala de gobernos amigos, gobernos enemigos, o que sexa, o que hai é unha vontade de servicio público, unha vontade de facer as cousas ou non hai. Igual por outros motivos a veces non hai, que foi daquele acordo, por exemplo, que a Conde de Bugallal, que era unha vía provincial, resulta que a urbanización pagou na íntegra o Concello, sin comunicar a Deputación, cunha guerra tremenda. Afortunadamente, esas batallas pasaron á historia, non tanto cando estaba de presidente Louzán aquí, como cando estaba Carmela Silva, como agora que está, non, Luís, afortunadamente. Bueno, pois con ese espírito de colaboración e dentro, digamos, do marco bueno, establecido dos cartos que cada ano a Diputación dedica a cada concello, en concreto o Concello de Pontevedra 2,5 millóns, bueno, hai que asinar convenios e despois desenvolvelos. Por desgraza, pois a veces complícanse, eh? Por exemplo, un dos poucos detalles que non aportou o señor Domínguez é que no vial de Mollabao, pois resulta que por retraso de costas, ahora resulta que a autorización da DIF caducou. Hai que volver a pedir, non habrá ningún problema, pero bueno, igual tarda un mes, dous, o que sea, en mandar. Bueno, pois hai todo tipo de incidencias non, en estas actuacións, en estas obras. Outra cuestión que non fixo referencia o señor Domínguez, pero me parece que é relevante, porque aparte era os que seguistedes aquí bueno, o tempo que bueno, a Diputación, o tempo que estuve no goberno, e tamén incluso na oposición, que a intervención di que este tipo de que afectaría en este caso 12 de novembro a Mollabao, pois é a última vez que pasa. Por qué? Bueno, pois hai un concepto que igual me escoitastes ou escoitastes algunha vez a outras persoas, que é o de proxecto Maduro, e agora tal como están as cousas administrativamente, pois hasta que o proxecto non teña todas as autorizacións non é lóxico pedir os cartos á Diputación ou quen sexa e despois fallan as autorizacións, estamos despois para resolvelo con estes problemas. Entonces, bueno, agora a Diputación, como viña facendo, non é ningunha excepción que fai o Concello de Pontevedra, pois vai non a digamos, os cartos que había no convenio anterior, pois, por exemplo, 1.300.000 para Mollabao ou medio millón para 12 de novembro, pois vainos a manter, bueno, se fan falta máis, pois metelo a conta da consignación que ten a Diputación para o Concello para este ano 2024, pero que a advertencia de intervención de que isto de renovar convenios e deixar que caduquen e que non pase nada, pois vai a pasar. Dicíamos que iso xa viña tamén do anterior goberno, non? Non é, bueno, e agora sigue, e polo tanto, pois teremos que todos pois cambiar un pouquiño a maneira de facer. Xa sabemos que os veciños que digan xa está os cartos, non? Pero se están os cartos, pero non están as autorizacións, pois pouco facemos, máis que liada, non? Pero bueno, eso sería vamos, unha cuestión colateral. En todo caso, pois felicitarnos de que as relacións, como sabedes, o Concello de Pontevedra sempre procura ter boas relacións con todas as administracións, sexan do signo que sexan, e tamén tirarlle das orellas, sexan do signo que sexan, se é que non cumplen, pero neste caso pois hai que dicir que a Diputación fai un esforzo non para administrativo, non económico, porque económico xa supoñe eso, un administrativo, para que estas actuacións que son moi importantes, moi demandadas, que por desgracia van con certo retraso por culpa de autorizacións e demais, pois poidan salir adiante e pronto poidan ser pois unha realidade. No primeiro convenio, no caso do Concello, hai 400 e pico mil euros maiores. Sí, maiores. Incluía, como decía ahora, Mosquera. Dos 2,5 millones, sí. Y el outro 200. Te digo ahora las cifras exactas, que las tengo aquí. Espera que te las. De Mollabao, a pregunta era Mollabao, incremento de costes da Xunta de Diputación. No, asume o Concello, asume a Deputación a conta dos cartos que lle dedica. Los dos, 429.670,86 en Pazo do Concello y en la otra es 210.973,10. E do Mollabao está a actualización de precios precios e tal, estará No novo convenio se presentará. Son a cuenta de los 2,5 millones, dos 2,5 millones. Sí. Sí, pero para o 12 de novembro. Sí, o problema teño, bueno, en fin, xa sei que é complicado e non ten maior interés informativo, pero que a veces é máis importante os trámites que che axuden a facer que a financiación. O sea, non é que a Diputación neste caso faga ningún esforzo económico extra, senón simplemente facilita as tramitacións, que non é pouco, que non é pouco. Sí. En principio sí, bueno, o sea, aparte é o informe máis simple, non ten maior problema, pero bueno. Pero e con esta perspectiva, cando se poderán ver máquinas para o novo vilar de Mollabao? Non cambia especialmente. Eu agardo que o final deste ano, principio do que ven. Se non hai ningún atranco, porque claro, ao haber trámite sempre pode algún atravesarse. Agardo que este por aí a 12 de novembro antes, se a casa consistorial non está rematada polas incidencias que apareceron de exceso de financiamento, bueno, todo o que pasou no Concello, co orzamentos, podía estar acabada, non ten problema de plazos. E as outras, pois, en principio, bueno, o tempo que tarde a licitación e o permiso, pero vamos, non debería ter especial relevancia. O problema grave estaba no autorización de costas, porque se non hai, non se pode facer nada, nin isto, nin outra cousa. No convenio deste ano, que tamén están asignadas as obras que se pretenden facer, ten de vigencia hasta finales do 25. 2 anos. Sí, 2 anos. Cando é que se asine 2 anos, e despois se posibilidade de prórroga polo 50% do prazo inicial. 2 más 1. Sí, máis ou menos. Non deberían ter problemas, que vamos, de feito, co Concello de Pontevedra as obras que tiveron problemas sempre foron por unha autorización e demais. Bueno, pois habrá que afinar eso, ter cuidado cas Se deben firmar os convenios cando se ten os proxectos maduros. Sí. En principio sí, bueno, creo que hai que tender a eso, porque que senón, bueno, xa sabemos que crea unha serie de problemas, non tes axilidade, pero que ao final o outro créeche máis problemas, ainda, como se ve. Bueno, Moi ben. muchas gracias. Veña. Venga, nada, hasta luego.